A Xunta de Galicia vén de reforzar a actividade turística de Ourense coa apertura da nova oficina de turismo da cidade. A Casa do Legoeiro, situada na Ponte Romana, foi rehabilitada cunha inversión de 300.000 euros. É unha oficina que leva desde o 28 de xuño en funcionamento e observamos que tivo un 109-110% de incremento na demanda de información, porque dada a situación estratégica que ten, ocupa unha parte de atención a visitantes normal, tamén do Camiño de Santiago, da Vía da Prata neste caso, e tamén se vai ubicar aquí a área termal de turismo de Galicia, non? Que, como sabedes, ten a súa sede en Ourense. Os hotéis e pensións da cidade acolleron a máis de 52.000 viaxeiros nestes primeiros 5 meses do ano, o que supón un incremento do 3% con respecto ao ano pasado. O turismo internacional medrou en Ourense un 29% e acadou os mellores niveis da historia con preto de 16.000 noites. Tamén se salientou a importancia dos peregrinos para a cidade de Ourense, que realizan a Vía da Prata e que este ano foron máis de 4.600 os que recolleron a Compostela tras realizar este itinerario, o que supón un incremento do 19% con respecto ao ano anterior. A demanda de información nesta oficina en canto a estranxeiros pois foi de norteamericanos procedentes de Estados Unidos, de ingleses e de portugueses. Eso nos indica pois unha boa saúde e unha gran proxección que ten agora mesmo a cidade como un destino turístico senlleiro do interior, non só xa de Galicia, sino tamén de España. Non queremos que Ourense, a cidade e a provincia está nun momento moi bo, poderíamos decir que no mellor momento para medrar e para proxectarse turísticamente como destino. Ademais de funcionar para atención e información aos visitantes, tamén está previsto dinamizala con exposicións para poñer en valor recursos turísticos da provincia como o termalismo, o entroido, a gastronomía, a artesanía ou a posta en valor de produtos amparados polo selo Galicia Calidade ou destinos como a Ribeira Sacra, entre outras.